A Xunta ampliará a liña do bono alugueiro mocidade que permitirá que máis de 2000 mozos e mozas poden recibir xa este mes a axuda ao alugueiro. A medida chega tras incorporar máis de 11 millóns de euros procedentes de fondos estatais. A decisión tomou forma despois de constatar que alrededor de 2000 mozos que estaban esperando poderán finalmente beneficiarse do bono que facilita o alugueiro de vivendas. A consellera indicou que estes fondos destinaránse a apoiar aos máis novos, que seguen a enfrontarse a dificultades para acceder a un mercado inmobiliario cada vez máis complicado. Na súa intervención, Allegue detallou que a ampliación do bono se financiará con fondos estatais que chegarán á comunidade ao final deste ano. Segundo as súas palabras, non haberá unha nova convocatoria, senón que se priorizarán as persoas que quedaron en lista de agarda. Esta medida busca resolver de forma inmediata unha parte da problemática habitacional dos mozos de agora. Iremos con axudas ao alugueiro. En este sentido, fao saber aquí nesta Cámara que neste mesmo mes incrementaremos o bono alugueiro mocidade en máis de 11 millóns de euros que resolveremos tamén este mesmo mes e que contamos con que creza nuns 2000 beneficiarios que estaban á espera desta concesión do bono. Non obstante, a oposición criticou a falta dunha estratexia a longo prazo e urxe un cambio nas políticas de vivenda do goberno galego. A pesar das críticas, a consellera asegurou que o ano 2026 será clave para o despegue da vivenda pública en Galicia. Segundo a Xunta, o vindeiro ano comezarán as obras de 1000 novas vivendas públicas que se sumarán ás 3000 actuais. Estas vivendas distribuiránse en cidades como A Coruña, Santiago de Compostela e Pontevedra, co obxectivo de duplicar o parque público de vivenda na comunidade, alcanzando as 8000 unidades. O goberno asegura que o esforzo é inmenso e que este é un paso importante no reto de facer a vivenda accesible para todos os galegos.